Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fiéis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal, como están? Nos preparados para abrir un día máis a tertulia nunha xornada na que se seguen sucedendo as preguntas sobre a traxedia aérea de onte, na que falecían 150 persoas, delas 51 españolas. 600 efectivos traballan ali na zona na que se estrelou ese avión. Ali tamén na zona cero están Rajoy, Hollande e Merkel, mentres se suceden esas mostras de conmoción. Hoxe milleiros de persoas querían expresar esa dor, esa condolencia, esa solidariedade cas familias das víctimas, con concentracións e con minutos de silencio en moitísimos lugares de España, tamén aquí en Compostela, ali diante do Pazo de Raxoi. No plano político, a protagonista da xornada é a deputada do PPDG Paula Prado. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia non aprecia delicto algún tras a instrucción do caso no que estaba sendo investigada relacionado ca Operación Pokémon. Falaremos, por suposto, desta cuestión, e en clave local falaremos tamén do Gran Santiago que propón o Club Financeiro, a integración en Compostela de 8 concellos limítrofes, unha proposta que o alcalde e candidato do PP, Agustín Hernández, ve con bos ollos, mentres o voceiro do BNG, tamén candidato Rubén Cela, pide que se aborde este debate con seriedade. Logo os escoitaremos, e todo isto na véspera de que Susana Díaz inicie a rolda de contactos cos representantes das 5 formacións que estarán representadas no Parlamento andaluz, despois das eleccións celebradas o domingo. Bueno, temos moitos temas para falar de todos eles. Hoxe están connosco o sindicalista Xan María Castro. Hola, Xan. Hola. Benvido a Faladoiro. O xornalista e escritor Xosé Antonio Perozo. Que tal, Perozo? Hola, moi ben. Benvido, un placer. E o xornalista Luís Pérez, director de Correo Televisión. Hola, Luís. Hola. Benvido. Gracias. Bueno, moitos temas. Empezamos por suposto, o tema do día, non? O tema da semana. Expertos e técnicos seguen considerando moi estrano esa traxedia aérea de onte. Non se descarta, aínda hoxe non se descarta ningunha hipótese. Os investigadores poden tardar semanas e mesmo meses ata saber que foi o que pasou, non? As tarefas de búsqueda son extremadamente complicadas e tamén se van prolongar no tempo. Estaban ali, como dicía, unha presentación hoxe nesa zona da catástrofe Rajoy, Merkel e Hollande, non? É un pouco o que lles tocaba, e a nos o que nos toca tamén é falar dun suceso que nos ten conmocionados de momento, esperando información, non? Porque tampouco hai moitas preguntas aínda que non teñen resposta, amosando a dor por cousas que de cando en vez nos toca comentar, Luís, non? Non é a primeira vez, nin será a última, non? A espera de ver que é o que sabemos sobre este accidente. Sí, nos toca comentar porque aquí en Santiago tuvemos un accidente hai pouco tempo de outras características, pero que lembramos, non? Que lembramos e que tamén houve moitos mortos, non? E, bueno, que levamos pouco máis de 24 horas desde que se produciu o accidente e entonces eu creo que ainda é o momento da información ou de coñecer o que ocurriu. Por eso que a veces hai que falar deste asunto porque é obrigado, non? Pero a min, que non son experto na materia, nin siquiera os expertos que non teñen os datos do que pasou, a veces podes decir moito, podes facer moitas elucubracións, conxeturas, especular, pero a veces incluso isto non é bo, porque eu creo que a veces se traspasan algunhas rayas que non se deberían traspasar. Entón eu creo que sería o momento de esperar. Bueno, primeiro, atender ás familiares, intentar recuperar os cadáveres e atender aos familiares, e aí hai que poñer todo o esforzo, e para iso as autoridades, todo o esforzo nesa tarefa,
E o resto eu creo que é mellor esperar un pouco, porque podemos decir moitas tonterías Bueno, e transformar isto nun espectáculo, que, claro, que é o que está a veces pasando. E que, efectivamente, temos na mesa outro xornalista e tonterías estánse dicindo tamén, non? Sí, sí, seguro. Como pasa tantas veces, non? A hora de tratar este tipo de casos, non? Parece que todos somos expertos en todo, non é así, non? Que falen os expertos, Peruzo. Bueno, es que os expertos incluso en este caso están falando y parece que hay 10 Mesmo eles, non? Hay 10 minutos de misterio, o sea, hay 10 minutos de misterio en la que parece incomprensible que este avión pudiera estrellarse como se estrellou, caer como caeu e caer donde caeu. É unha tragedia máis. A mí hai unha cousa que me sorprende, non sei se gratamente ou que me fai, é que todo o proceso despois continuou como si nada, é dicir, a organización do mundo da aviación foi un accidente, non fixo moito fincapé de voos suspendidos, nada, non se suspendeu nada, todo continuou con unha normalidade extraordinaria, os propios voos de Barcelona a Düsseldorf saíron con normalidade, me sorprendeu moitísimo me sorprendeu, para ben incluso, ¿no? Es decir, toda esa normalidade de hai un accidente, non acabou a vida desgraciadamente para estes 150 persoas, pero a normalidade do proceso do mundo da aviación, que en outras circunstancias que temos coñecidas de impactos deste tipo, ten significado unos paróns, ten significado unos miedos, ten significado una tal. A mí sorprendeume curiosamente que todo continuou con unha normalidade extraordinaria. Xan, a túa sensación despois de... Sí, non cabe duda de que é un suceso tráxico e ademais de unha envergadura, como acostuman a ser os accidentes aéreos, claro. O sea, sempre se di que os accidentes aéreos hai poucos, pero que cando hai, claro, pois son mortais e ademais con moitas vítimas, e en este caso dase eso, que se dá en todos os accidentes aéreos, pero eu creo que este ademais reúne outras características, non? Eso de estar implicados 3 países, Francia porque é onde se deu o accidente, e logo España e Alemania, os 3 da Unión Europea, por certo, non? E unha das cousas, aparte do que decía Perozo, de que hai unha normalidade, incluso por os propios profesionais, non? Aparte de que, bueno, hai unha negativa, eso sí, dos pilotos a voar e tal, pero me parece que se está adoptando todo con unha certa normalidade e racionalidade. Pero tamén entre os representantes dos estados, pois tamén parece que tratan de dar, dentro do dramático que é a situación, pois unha sensación tamén de normalidade e de abordar en conxunto os problemas, non? E non só se dá entre os representantes dos estados, sino incluso entre a propia comunicación, por exemplo, entre Rajoy e Pedro Sánchez, entre Rajoy e Mas, parece que hai un interés en aquí, pois non tirarse os trazos. Home, tamén sería difícil, pero en outros casos que parece difícil, acaban lanzándose tamén os trastos. Eu pensei unha cosa, por exemplo, aquí está absolutamente de entrada, está totalmente descartado que se poda tratar dun atentado, que poda ser, en todo momento se falou da situación de accidente, non se tratou de tal. Dadas as circunstancias das que vimos recentemente de atentados en Francia, de atentados en Túnez, de atentados en tal, o mellor poñer o acento ou poñer a imaxe en que isto pudiera ser unha circunstancia dentro dese fenómeno, a min esa coordinación das forzas, ese detalle de Mariano Rajoy hoxe sair de Madrid en avión, parar en Barcelona para recoller a Mas e marchar a Francia, me parece todo unha situación de solidaridade moi interesante. E, bueno, aparte de eso, de que sexa interesante, eu en algún momento pensei, bueno, aquí se trata de dar unha normalidade a algo que pode suceder en calquer momento, que é un accidente e que non é outra cousa, que sería unha tentación en algún momento moi fácil de poñer sobre el tapete, de si en algún momento aquelo esta circunstancia non foi un accidente. Bueno, hai que, sobre todo, responsabilidade, non? Sí, pero hubo moita responsabilidade e moita prudencia.
Luís, non sei se queres dicir algo. Sí, no, eso, resaltar eso que é a normalidade, pero que a veces non se produce, e en España eu creo que temos algúns casos anteriores onde non se actuou, creo que correctamente neste sentido. Bueno, decía eu que hoxe había concentracións, minutos de silencio en diferentes lugares, por suposto, de España, tamén de Europa, aquí tamén, en Compostela, non? Imaxes que estamos vendo neste momento, concelleiros da corporación, co alcalde a cabeza, con Agustín Hernández, bueno, pues, lamentando, por suposto, esa traxedia aérea, solidarizándose cas familias das vítimas. E hai outra cuestión relacionada con este asunto pola que quero preguntarvos. O Ministerio do Interior está investigando tweets ofensivos pues, que se lanzaron nas redes despois da traxedia, facendo fincapé na orixe catalá de algunhas das vítimas. Non? Este é unha cuestión cuestións parecidas, xa temos abordado nesta mesa, eu creo que con Perozo non hai moitos, si que lembro ter falado deste asunto. Nos preguntamos a xente onde está o límite da liberdade de expresión. A xente parece que o ten bastante claro. Imos ver as súas respostas, logo comentamos. Claro, a liberdade dun acaba onde empeza o outro, por suposto. A liberdade de expresión que ten un límite. A liberdade sin límite non existe. Pois o límite é fundamentalmente o non facer de dano ou mal a xente especialmente sin motivo. Ata que punto a mellor os políticos se puxesen moitas trabas, poderían utilizar eso no seu beneficio para evitar que a xente que pense distinto á súa política se poida expresar libremente. ¿Dónde está el límite? En la educación de la sociedad, supongo. Non podes pasar a fronteira de invadir a outra persoa tamén o seu dereito a ter liberdade. Deberías ter respeto sempre aos demais, aínda que esa é a tua opinión, hai moitas formas de expresala. O que pasa é que, claro, ao falar das redes sociais a cousa se complica, non? Pola cuestión do anonimato, non? Estamos nun debate o que nos temos ter que afacer, non? Porque bueno, estamos vendo que isto está pasando con certa frecuencia, ampararse nas redes en ese anonimato para ofender a xente. Pero non nas redes, mira, nos propios medios de comunicación, el propio medio de comunicación, no en este caso, pero no el propio medio de comunicación, estamos viendo realities e estamos viendo programas nos que a xente se insulta, nos que a xente, quien grita máis é o mellor, no que... Entón, as redes sociais... Estamos vendo que teñe moita audiencia tamén, non? Sí, estamos vendo que o patio de vecindade, o antigo patio de vecindade, foise transformando e crecendo en función de la amplitude e la magnificencia da comunicación, e iso é o que temo. É dicir, a min, aí acaba de decir un rapaz algo que eu penso, que é un exercicio de boa ou de mala educación. E, bueno, parece ser que a mala educación sigue tendo un espacio importante agora na comunicación que ante non tiña, porque, bueno, ante nun periódico era moi difícil ter unha mala educación, na radio era difícil, pero tamén entrou nese camiño da mala educación en algunos momentos, e a televisión, que hoxe é o medio principal, nos vemos que hai cadenas de emisoras que o que venden é mala educación. Entón, esa mala educación se transmite en todos os aspectos e en todos os momentos da sociedade. O asunto é hai que perseguir ese tipo de manifestacións. Un debate complexo, non? Tamén, Luís e Xa, non sei. A ver, se incitan o odio, que é un pouco o que se reflexaba en algúns destos, que o mellor non o fan por eso, pero bueno, pero a persoa que o escribe o que é un descerebrado, non? A persoa que días é un descerebrado e o mellor que podía ter era o non facer aprecio, nin siquiera, estámoslo comentando porque é obligado, pero algún día, pois, o mellor hai que deixar de falar destos asuntos porque así probablemente é o que queren, non? Que se comenten. E é moi, a verdade é que é moi difícil. Enlazando co que decía Perozo, é certo que agora tamén as determinados programas de televisión, pero eu creo que o espectador a veces se pasan da raya, non se pasan do límite, pero é consciente de que son programas de, digamos, de entretenimento, que se chaman así, son programas basura, pero bueno, é un pouco entretenimento. Pero tamén é un entretenimento, los Twitter, é un entretenimento. Non, por suposto que non o xustifico, ao contrario, o critico, e o problema é a veces que non só, pero eso
incluso está traspasando a veces a programas informativos, e a veces é moi difícil deslindar o que é este tipo de programas, porque eles mesmos se presentan como el periodista, el experto, el non sei que, e non son nada deso, non? É outra cuestión, é outro tipo é un espectáculo, non? É facer espectáculo por facer espectáculo. É un mal espectáculo. E un mal espectáculo. A mí non me gusta, pero hai xente que lle gusta. En este caso, Sam, perdona, a veces rozas cuestiones éticas, cuestiones morais, que, claro, cuáles son cal é a ética e a moral do veciño ou da veciña? Eu creo que eso que pouco a pouco, a ver, non sei se ocurrirá, pero pouco a pouco que se vai rechazando, porque eu poño exemplo, nos campos de fútbol, ata de agora ibas ali a insultar, bueno, pois agora xa empezas a poñer coto a eso e a xente empezas a dar conta de que o campo de fútbol non se vai para insultar, non se vai para ver pero se justificaba casi. Parece que en algún aspecto se vai avanzando, non? Claro, algo se vai avanzando. E aquí tamén o que pasa é que nos últimos anos vamos ao revés. Avanzamos moitísimo, del Betis era elegido ciudadano. No, nese caso non, nese caso non. A ver, Xan. Eu estou convencido de que fácil non vai a ser, non. E corresponde un esforzo de todos, non. Pero dentro dos medios de comunicación eu creo que moi especialmente había que facer aí un esforzo, non? Pero claro, logo están as redes sociais, que aí xa entramos en uns niveis que poden caer ou no delito ou no de que debería ser delito, según te expresan determinadas capas da población, e aí é onde está a dificultade. O que é delito, porque se está persiguiendo os temas de exaltación del terrorismo. Sí. Pero aquí é que este tipo de alguén que insulta a unha persona por ser catalana, galega ou extremeña ou andaluza, non é delito ni tipificable como delito. Entende? Entón, ese tipo de cosas é unha cuestión de boa ou mala educación ou dunha determinada tipo de educación. E iso únicamente se soluciona con unha boa cultura, unha boa escola e un bo coñecemento da cultura. Con toda esta cuestión xa nos dá para encher o programa, non? O que pasa é que temos hoxe moitos temas e eu quero seguir, se vos parece, avanzando con outras cuestións que son noticia, por suposto, falando da protagonista da xornada, na crónica informativa de xornada, no plano político, non? Que non é outra que a deputada do PP de Paula Prado. Hoxe era un día de loito para moitos, para ela era un día de alegría lóxica, non? Despois de que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia lle comunicara que non aprecia delito algún tras instrucción do caso no que estaba sinalada. Prado, como sabedes, declarara o pasado mes de novembro en relación con supostos delitos de fraude e tráfico de influencias vinculado á operación Pokémon. Hoxe dixo que a man no peito ali na tribuna no Parlamento que non lle garda rencor á oposición, pois María, todos estes meses tan difíciles para ele, para a súa familia, meses de aldraxes, non? Unha palabra que utilizaba ela. Bueno, este asunto queda en nada, un asunto que encheu moitas páxinas de xornal, tamén moitos minutos aquí na tertulia, non? Nesta e noutras, non? O que pasa é que seguramente non é o primeiro, porque xa vimos de algún caso recente que tamén quedou en nada logo da pena de telexornal, e seguramente non será o último, non? Xan, Perozo, que se vos ocorre en relación... Eu estou convencido de que non vai ser o último, non? E con eso non quero decir que acerten os xuíces, tampouco sempre, que tamén poden equivocarse, non? Pero hai que partir da base de que tamén se pode dar esa situación, de que este imputada unha persona, de que teña xuicio e que ou en primeira ou en outra instancia que logo digan que é inocente, non? Eso pode darse, non? O digo porque cuidado que a veces tamén se manifestan opinións de que aquí todo o mundo rouba, non sei que, tal, e me parece que flaco favor se lle fai a unha sociedade cando se aplauden este tipo de manifestacións, non? A mí me parece que hai que ser máis equilibrado, e indudablemente que sí, ao que o mereza, pois que se lle condene, está claro, non? Pero sempre ter presente que se poden dar estos casos, claro. A ver, Luís Perozo. Bueno, eu deixo xa Luís para final para que faga a defensa última. Vamos ver, en el caso del tema de Paula Prado, que eu a coñezo, e podría decir incluso que tes algún tipo de aprecio persoal, non?
aquí hai unha historia, que é a historia famosa das facturas, ao que nos estamos referindo, a famosa factura engordada ou non engordada. Eu podería decir que eu teño a íntima certeza, e eu dixe aquí en algún momento, que non se pode prexudgar por unha imputación e tal, eu teño a certeza que Paula en ningún momento intentou ni pretendeu delinquir no momento que dixo o que ela mesma dixo na grabación de que engordara unha factura para fastidiar ao alcalde e para beneficiar a un amigo. Isto pode quedar como unha anécdota, pero isto ten varias lecturas, ou por lo menos ten dúas lecturas importantes. A primeira lectura importante é que unha conversación gravada como las moitas que se están de la Pokémon, la Campeón e non sei cuantas máis casos que hai ahora mesmo na palestra, poden acabar en nada despois, que o que ven máis ou menos dicendo Xan, que poden rematar en nada despois de crear unos escándalos terribles, despois de destrozarle la vida a persoas e de destrozarles incluso la vida política a moitas persoas, como sucedeu con el alcalde de Ourense, como sucedeu con Paula Prado, que era tal, e como outros moitos. E logo hai outra lectura que eu podería facer e que pode facer a ciudadanía. Se realmente Paula presumiu de engordar unha factura, aunque no tuviera ninguna intención de delinquir, e presumió de, con dinero público, pues beneficiar a un amigo ou a un tal, eso hai no que investigar. Eu non sei hasta onde chegou a investigación, porque aquí ninguén acusou a Paula Prado. É ela mesma quien en unha conversa grabada di que realizou esa acción. Entón, eu creo que eso é merecente de unha investigación, porque si sabemos, como estamos vendo, que por quitarle un concelleiro unha multa a un individuo pode ter que acabar deixando a alcaldía ou acabar deixando a concellaría onde está traballando, bueno, pois isto haberá que dar, non dicir, non, é que isto non é delito. Bueno, non é delito. Bueno, supónse que a investigación se fixo, non? Sí, eu supoño que se fixo, pero é que é a propia Paula quien se acusaba. Entón, Paula debería ter feito unha explicación sobre esta situación. E xa te digo que eu presumo de pensar e creer que ela non tivo nunca en ningún momento ningún tipo de intención de delinquir, nin se levaba un euro desa factura ao seu peto, non? Entón, claro, eu creo que aquí hai bastantes lecturas e, sobre todo, que o Tribunal Superior de Xusticia, ao final, decide e punto, non hai máis volta de folla, que me parece moi ben, pero creo que estas lecturas deberían de analizarse bien. Primeiro, o destrozo que se fai con este tipo de historias de unha grabación que incluso, pues mira, hasta podría ser unha broma. Sí. Hasta podría ser unha broma. E algunha mesmo se atribuiu erróneamente a algunha persoa. Lembro o alcalde de Ferrol, por exemplo, non? Bueno, pero que podía ser unha broma que ela mesma gasta de sí mesma, non? Entón, bueno, este tipo de cosas non poden significar o que están significando como proyección social e como proyección política. A ver, Luís. Bueno, é que eu teño desde o principio tamén, tiven a sensación, e creo que xa o dixemos aquí algunha vez máis, que a conversa que se llegaron, primeiro era unha parte parcial, a que salía por aí, era unha parte parcial, e por outra parte, a min daba a impresión de que era en tono de broma, que era, bueno, pois que lle aproveite a fulanito de tal si se leva non sei quanto máis. Bueno, é que as conversas por teléfono entre dúas persoas, bueno, se nos gravan a nós, seguramente nos miran ao WhatsApp, non? Claro, nos miran ao WhatsApp, estamos todos, se fóramos cargos públicos, estaríamos imputados. E teño a sensación de que foi eso, que non houbo nada máis, e ela desde o primeiro momento, pois o dixo, e bueno, a ver, que haxa que investigala. Bueno, non sei, si xa, sí, supoño que sí, que a xueza ten que investigar se encontra... que non sei, eu non leín a sentencia, ni sei exactamente... Bueno, ainda non, claro, ainda de momento é un auto. Estamos falando, como sempre, sobre supostos e tal. Eu te digo que a miña sensación é que aí non hubo intención de delinquir, é que, bueno, hai que clarificar as cousas bien clarificadas, porque non é alguén que foi acusado de, oiga, mire, que eu teño aquí esta factura, que son non sei cuantos máis, e el presuposto era, o orzamento era non sei cuánto. Por que se lle pagou a este señor non sei cuánto máis ou esta historia? Non che sei, eso non. A ver, o que dá sensación é que esta xuiz e outros, polo mínimo indicio imputan.
e nada máis. E despois, pois xa se averiguará, e eso, pois, bueno, xa pois... vimos con algún alcalde que tivo que dimitir, claro, xa vimos con el follón que le bueno, metemos o dano todos, político a Paula Prado está aí, é evidente, non? O dano político e o dano personal, e o persoal, por suposto, familiar, primeiro pero persoal. o dano político tamén, ela tuvo que dimitir un cargo importante por esta causa. Sí, no, e le cortaron a carreira política. Claro, dirán, bueno, pois a culpa é de quen a fixo dimitir, pero bueno, creouse unha situación, e neso tamén, eu creo que, e nesto todos os partidos, que deberían ser un poquinho máis responsables, igual que ten que ser toda a sociedade, un pouco máis responsables, porque non se pode, en canto haxa unha mínima acusación de alguén ou de algo, pedir as dimisións e estar insinuando que cometixe xa un delito. Eso eu creo que tamén deberían de ser, me refiro a todos en xeral, ser un pouco máis cuidadosos con estas cuestións, porque ao final repercuten todos, perxudícase a toda a clase política e esa mal, e un pouco, e agora estamos vendo o caso, pois o que decías ti do alcalde Ferrol, que foi imputado, bueno, é que se chega a estar noutro partido estaría expulsado. Sí. Me parece unha barbaridade, unha injusticia, No, pues xa pasou, xa pasou nalgún que as famosas multas de Lugo, claro, que algún alcalde que dimitiu, logo era absolutamente inocente. Pedro Afita, que sempre poño de exemplo. É que eu sempre pensei que era un peligro equiparar un tipo de indicios con outros, non? Hai indicios moito máis claros e outros son así menos creíbles ou polo menos menos demostrables logo. E logo, a mí me parece tamén que o tipo de delito casi parece que son iguales todos, e non son iguales todos, Hai algúns, desde logo non se debe delinquir, eso está claro, non vou dicir que pero non son iguales todos e a veces aparecen como iguales, algúns que son, como diría Caneda, pataca minuta, non? E outros de máis envergadura e parece que se poñen todos ao mesmo nivel e non son o mesmo. Mira, eu, San, o que estou temendo é que temendo ou non temendo que la Pokémon, la campeón e todo eso va a quedar en nada con un destrozo da imaxen pública dos ciudadanos que traballan na política terrible, un destrozo terrible. Bueno, pois con esa reflexión facemos pausa, que seguro que compartimos por aquí os demais, facemos pausa para a publicidade, a volta, outras cuestións que son noticia hoxe en relación ca actualidade aquí na nosa cidade, así que nada, volvemos de contado, non marchen. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis, a nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos en tempo de tertulia, hoxe están connosco xa María Castro, Xosé Antonio Perozo e Luis Pérez. Temos case 25 minutos de programa, varias cuestións que tratar, por suposto, o panorama que deixan as eleccións andaluzas, pero comezando polo local, non? Polas cousas na nosa cidade, falas estes días, se parece que se fala ben da proposta que facía no seu informe o Club Financeiro de Santiago de que sería conveniente integrar en Compostela 8 municipios limítrofes, comezando por Ames, Teo, Oroso e Boqueixón, por suposto os máis próximos. Pedílle Club Financeiro aos grupos políticos que se posicionen sobre esta proposta. Bueno, pois un dos primeiros en facelo foi o alcalde e candidato do Partido Popular nas eleccións do 24 de maio, Agustín Hernández, que a ve con bos ollos. El di que é lóxico e inevitable que se produzca esa integración de concellos no Gran Santiago. Facíao con estas palabras. Esa realidade dun funcionamento de toda a comarca sin ter en conta os límites administrativos é un feito incuestionable, non ten marcha atrás e, polo tanto, calquera avance na liña de coordinar os servizos, de complementalos e de prestar millor eses servizos aos cidadáns vai na liña correcta.
Bueno, la liña correcta, a liña que apuntaba, e o decía hai uns minutos aquí na entrevista a Paco Reyes, na entrevista que a nosa compañeira Silvia Castañeiras, que xa apuntaba isto, xa falaba disto Xerardo Estévez hai moitos anos, que é alcalde da cidade, e hai uns días Martiño Noriega, que será candidato a alcaldía pola plataforma cidadá Compostela Aberta. Bueno, eu antes de cedervos a vos a palabra, quería tamén que escoitarades a reflexión que facía hoxe o voceiro do BNG, candidato do bloque Rubén Cela, que dicía que, bueno, primeiro hai que facer os deberes, non? Por exemplo, ver que facemos cas deputacións, votar contas de se acertado ou non propoñer estas integracións, en todo caso, hai que abordar, dicía él, este debate con seriedade. Non se pode abordar eso sen abordar antes o tema das diputacións. O segundo, terás que analizar se interesa ou non interesa fusionarse. Terceiro, eu creo que terás que estudiar moi polo miúdo se realmente se poden facer economías de escala, que é a única razón que realmente justifica as fusións. E nós non negamos a posibilidade da fusión, ollo, pero eu creo que sobre estas cousas hai que ser un pouco máis serios. Pois non sei se algún día veremos o Gran Santiago do que falaba Agustín Garnez, do que se fala en definitiva estes días, ou isto se di porque queda ben dicilo, non sei que pensades. Mira, isto como dixo, como se acaba de decir, xa o dixera Xerardo Esteve en su día, cando se fixo el primer plan xeral de ordenación urbana de Santiago de Compostela, donde la planificación está pensada, ou estaba pensada, pensando en el Interland, tal. En a época de Bugallo tamén se dice, pero da igual quen o dixera antes, quen o dixera despois. O BNG, por exemplo, non é un partido municipalista, é dicir, un partido que é autonomista, pero non municipalista. Entón, bueno, me parece ben as asociacións que pon o candidato en Santiago, pero é mezclar churras con merinas, é dicir, si las diputacións, non sei que, non sei quanto, aquí, non, mira, a fusión que se fixo en Oza e tal foi un fracaso. Por que? Porque non hai un marco legal, e o marco legal non vai servir nin un marco legal autonómico, ni un marco legal para ni o follón que teñen montado en Vigo con la mancomunidade, ni las mancomunidades que xa fracasaron no pasado e toda esta historia. Aquí sucede como en Francia, o sucede como en Alemania, o sucede como en Italia, que se fai un marco legal dende arriba, é dicir, dende o Estado español, no cual se organiza como no seu día, no 1833, se decidiu que se creaban as provincias porque era o marco territorial necesario. Ou se fai por decreto ou espontáneamente non sai, non? En 1833, se esta discusión se leva por territorios, hoxe non teríamos provincia. Estaría el reino de Castela, el reino de Galicia, el reino de non sei que, el reino de non sei cuánto. Entendes? Pero en 1833, con o decreto de Javier de Burgos, se crean as provincias. E en ese momento se organiza el Estado como hasta agora está. Levamos 183 anos de organización del Estado como está na actualidade. Agora temos un exceso de municipios, porque hai provincias que teñen 1000 e pico de municipios que ao mellor teñen 500 habitantes. Bueno, é dicir, hai que crear, bastante claro, ¿no? Hai que crear un marco legal no Parlamento español para unha organización da municipalidade de todo o Estado español. Do contrario, estos son brindis al sol. Xan, ti concordas con Perozo ou... Concordo bastante en que para facelo de xeito generalizado é o paso que hai que dar. O que pasa é que antes se poden dar pasos tendentes a unificar unha serie de servicios que logo vayan creando unha demanda maior dese marco legal, non? O que me parece que nas formas, bueno, o Club Financiero, por suposto, o plantexa e é correcto ir cara aí, pero que o diga o alcalde de Santiago e que din o resto das organizacións do PP dos concellos limítrofes, me gustaría sabelo, non? Claro, é que hai que saber quen está de acordo en un proceso cara a isto e logo, pois, ver se se pode ir o máis rápido ou máis lento. Indudablemente, teria que desembocar en un marco legal, non me cabe a menor duda para generalizalo. O de Oza Cesura, pois, queda aí casi como unha anécdota de algo que se deu en un momento determinado. Porque tens que ter en conta que na historia recente, o que hubo foron divisiones de concellos. É dicir, no lugar de... Bueno, hai casos como o caso de como se chama,
Bouzas en Vigo, como o caso de Conxo en Santiago, pero son unos casos moi concretos e que en moitos casos son consecuencia da organización territorial de 1833, non o perdamos, Sí, Luis, ti que pensas? Bueno, xa non foron fai moito tempo. Sobre o das diputacións, vamos a ver, eu estou de acordo tamén en que as diputacións teñen que desaparecer, non? Pero poñerse xa a debatir que primeiro o ovo a galiña, a mí me parece que imos mal, non? Se unha cousa estamos de acordo, independientemente de que en outra non se este, por que non dar os pasos cara ao que se está máis de acordo, non? A parte que eu estou convencido dunha cousa, que se se emprende o camiño de chegar a concellos de máis amplitude, está moito máis cercano xa de por sí o de supresión das diputacións. Pois mira, te equivocas, Xan. Perdona, Luis. Precisamente, a organización das diputacións pode ser o que solucione o tema dos concellos. É un erro tremendo pensar que sin un organismo intermedio entre concellos e autonomía se poda chegar a unha unidade de concello. É moito máis fácil que dende as diputacións, e eu, é algo que levo traballando dende hai uns anos, que dende as diputacións se consiga unha modernización do territorio e de organización dos municipios que desde o proceso autonómico. E digo xa demais, logo, as diputacións están na Constitución, o sea que volvemos a lo de sempre, habría que cambiar la Diputación, la Constitución do 78 para chegar a un proceso de cambio e de desaparición das diputacións en aras non sabemos de qué, porque terías que facer cesión aos municipios e ás autonomías, que está sucedendo todo o contrario. O tema é amplo, xa me fastidia pedirvos que sexades breve, pero non me queda outra. A ver, Luis, ti como ves? No, a ver, a idea deste Gran Santiago, como lle queiramos chamar, pois é bella e eu creo que se dá bastante aquí nesta cidade, tamén se dá en outras tamén de Galicia, pero aquí quizás con máis intensidade, desde que existen as institucións autonómicas, isto creou que viñese moita xente a vivir a Santiago, que por non poder ter vivenda na cidade, pois vive noutros concellos, pero moitos se sinten compostelanos, aínda vivindo, ou moi vencellados a Santiago, que son xente que chegou nos últimos anos, pois eso, Ames, Villadoiro, Teo, todos estos, os primeiros que falan, destos primeiros que falan, en donde, pois, o mellor sería, é máis fácil, non? É máis fácil poder chegar a este obxectivo. Este obxectivo que para min é un obxectivo a longo prazo, o sea, o que hai que ir, o mellor, dando pasos e compartir servicios, pois o parque de bombeiros, que está estes días tamén de actualidade, pois que pudera cubrir... Pois sabes que os acordos hai en cousas pequenas tamén son difíciles, claro que son moi difíciles, por eso que chegar a un acordo global, pois, bueno, isto como objetivo a longo prazo, pois é interesante. Que se vai a materializar en 4 anos, seguro que non, nin en 10, nin... Pero, bueno... Este é un proceso de distracción en campaña preelectoral. Está ben plantealo, pero eu creo que non é a prioridade nestas eleccións, tamén estou seguro. Me parece moi ben... Serán os temas dos que se fale, mañá falaremos do outro, non? Non, é que como propuxo, falou xa moita xente, pero realmente propuxo o Club Financeiro. Entonces, a partir de aí, pois, o Club Financeiro pediu que a xente, que os distintos grupos se manifesten, e agora se están manifestando. Eu creo que isto é natural que ocurra, non? E hoxe o alcalde, tamén Rubén Cela, que parece que non estaba... Se manifestaron sin facer unha ouija ni nada, que non? Que a veces para que se manifesten teñen que facer unha ouija e tal. Pero bueno, a ver, Gran Santiago eu creo que xa o temos, un Gran Santiago, que é unha capital que é a capital de Galicia, é unha cidade importante, capital de Galicia, capital do mundo, unha cidade universal, o sea, bueno, eu creo que hai que ir máis por aí, iría máis por aí. Bueno, pero se chega aos 100.000 habitantes, pois tampouco o supera, tampouco estaría mal, tampouco estaría mal. Hai que ir a cuestión non da cantidade, sino da cualidade, do que significa esta cidade, e entonces eu creo que por aí é onde máis deberían, o resto, pois sí, pero eu creo que é onde máis teñen que incidir os partidos e facer propostas de que queren para Santiago, non? Oye, pois xa que falamos dos partidos e do que queren para Santiago, pídovos tamén unha valoración de como están as cousas no plano preelectoral, non?
estaba previsto que mañá Agustín Hernández se presentara como candidato á alcaldía, suspéndese esa presentación, bueno, polo accidente aéreo de onte, vai ter lugar o 8 de abril, hai tamén algún acto importante no que participará Paco Reyes, o candidato do Partido Socialista, un destes fórum, destes almorzos informativos que sempre suscitan moita expectación. Esta semana presentábase o primeiro tramo da candidatura de Compostela Aberta, que sae das primarias celebradas a fin de semana. Bueno, estamos a espera de que se presenten tamén as candidaturas que nos quedan, non? A do Partido Popular, que coñecemos o cabeza de lista, e algunha de partidos pequenos, Compromiso por Galicia, que falta tamén a candidatura, o candidato de Ciudadanos á alcaldía, a candidatura de UPyD, bueno, que como está UPyD, non? A ver se ao final da tertulia nos dá tempo, pero bueno. Pero UPyD ainda existe, porque crei que onte... Xa non sabe un que pensar, non? Que onte se disolvera. Bueno, pero falando do noso, rapidamente, antes de entrar co panorama que deixan as andaluzas, a vosa sensación, falabas ti de Ouija, non? Casi vai facer falta a Martiño Noriega a Ouija para que diga Paco Reyes algo sobre as alianzas postelectorais, que lle preocupa moito a Martiño Noriega esa cuestión, porque fala moito dela últimamente cando lle preguntan os xornalistas, claro. Vamos ver, brevidade, brevidade. Eu teño o convencemento de que vai ser moi difícil reorganizar o Concello, digamos, desde a oposición, porque si, digamos, a dereita é o PP e como moito xentra alguén de Ciudadanos, o resto teríanse que poñer de acordo como oposición porque non vai haber, suponíamos que non vai haber ninguna lista que teña maioría absoluta. Eu creo que se presenta un panorama en el que non se pode facer ningún tipo ni de valoración, ni ningún tipo de, ni siquiera de prospección. É dicir, aquí haberá que esperar a ver que deciden os ciudadanos o que decimos os ciudadanos o día que vayamos votar, e a partir de aí tal. E eu creo que sería un erro por parte de todos e cada un dos partidos empezar a falar nin de posibles coalicións, nin de posibles cuestións de tal. Que nos presenten sus programas, que nos digan que cidade quieren facer, que nos digan como van facer esa cidade, e a partir de aí iremos os cidadáns a votar aquela cidade que queremos que nos la ofrece Pepito, Juanito ou Manolito. Iremos os cidadáns, como dicía algún tertuliano estes días aquí, casi cun manual de instrucción, sí, non? Que ás veces vai facer falta en algún sitio para votar, O todos con flores a María. Eso, por exemplo, en Ames, non? Que o concello no que eu resido, que tamén hai ali moito... O todos con flores a María, que madre nuestra, que parece que estamos no mes de maio. A ver, Luís e Xan, vos como vedes a cousa? Bueno, pois eu creo que deberían de, antes de celebrar as eleccións, os partidos decir... Clarificarse un pouco, igual que fixo Susana Díaz en Andalucía, que dixo, eu co PP e con Podemos non vou. Bueno, pois eu creo que eso foi un mensaxe que chegou á xente. Aquí eu penso que algúns o deberían ter claro, e me estou referindo ao PSOE, que é o que pode verse máis afectado por todos estes outros partidos, non? Que chegan agora por estas outras candidaturas que veñen esta vez de novo, prácticamente de novo, e o propio BNG, porque a candidatura que se presenta é unha escisión deles, e sería bastante complicado entender que alguén que partiu o partido agora o vayan a apoiar, ou ao revés. Bueno, ao revés o mellor pode ser, eso é difícil de entender. Entón eu creo que deberían clarificalo. Eu, claro, como vexo que a situación hasta de agora era clara, ainda que non o dixeran, pois sabíamos, todo o mundo antes de ir a votar sabía que o PSOE e o BNG, xa polo que pasara, previsiblemente iban a ir xuntos, porque nas últimas eleccións, desde que non está Xerardo Estévez, non conseguían maioría absoluta. Se consigan outra maioría, iban a ir xuntos. Pois eu creo que agora tamén o deberían decir con claridade, antes, para que a xente cando vai a votar sepa se vai a votar con estos, ou se vai a gobernar con estos, ou non. Hai unha cousa que está clara, o PSOE e o BNG, se non entra ninguén máis no Concello, e si o PP non ten maioría absoluta, está claro que forman goberno. Bueno, pero eso parece... Agora, estamos dándolle un plus a Compostela Aberta, a Compromiso por Galicia, a Ciudadanos, a UPyD e tal, un plus como se lle estaba dando en Andalucía, que demostrou un patinazo de Podemos terrible, tan terrible non, pero tanto como terrible. A ver, patinazo non. Un pouco decepcionante, pero tanto como terrible. Patinazo foi un fracaso, porque cando non consigues as expectativas, fracasas. Se puxeron un teito demasiado alto. Efectivamente, pois quizás aí estaba a cousa, non? Xan? No, a mí me parece que é perfectamente compatible o de decir, temos este programa,
vamos a presentarnos para gobernar con el. E eu parto da base de que calqueira que alcance a maioría absoluta, pois querrá cumprir ese programa, pois, se non ao 100%, aproximarse, non? Ora, se non, pois ten que ter en conta a realidade, claro. Porque de que vale, por exemplo, que dixera algún en Andalucía vamos a pactar con UPD, pero se logo non saca representación. Entonces, a realidade é tamén a que che deixa claro que a xente votaba pois, ou porque lles gustaba os candidatos ou porque lle satisface o programa, me dá igual, non? E é o que lle dá, o que pon en valor despois a hora de pactar e poñer acordo. Ahora, é verdad que seguramente pois, hai candidaturas que son irreconciliables e esas tamén o teñen que manifestar. Nós non iremos co PP, din moitos, pois iso dito queda, e o din, non? Ou outros que dicen, nós non iremos tampouco con estos. Pois vamos a ver. A mí tamén me gustaría ver que moitas que os que se equivocan tamén en eso recoñeceran, que tamén moitas veces se ten dito nós non pactaremos nunca con estos e ao final se pacta ou viceversa, non? Eso sí. El pragmatismo en la política é moi importante, é dicir, e sobre todo na política, chegado o momento, a cuestión aquí que pasa é que a que se está xogando nos últimos tempos na política. Únicamente se está xogando a ver que representatividade ou que representación temos. Non se están utilizando os partidos como elemento de acadar o poder para facer unha transformación da sociedade, para hacer uns cambios na sociedade ou para poñer un determinado tal. Non, é que non escoitamos. E cando escoitamos, como sucedeu con Mariano Rajoy, que vendeu uns programas que logo non executou, sino que fixo todo o contrario, dices, oiga, señores, isto é un timo e isto é un fraude ideolóxico permanente, se esa que non o deixa. Entón, contennos vostedes que cidade queren, porque non sei, en Compostela Aberta, eu imagino que antes de chegar a non sei cuántos representantes de cuántas, vamos a chamar, sintonías o sensibilidades hai aí dentro e a ver esas sensibilidades como conectan e que programas realmente nos van a ofrecer, que proyecto de cidade. Eu teño todos os meus respetos para Martiño, teño o meu respeto para todos os que podan estar aí dentro, pero, oiga, señores, dígannos, aparte de querer acadar o poder, dígannos que queren facer co poder. E digo lo mesmo co Partido Popular, digo lo mesmo co PSOE, co BNG e con todos. Dígannos cal e tal. E non me conten que pactos van facer. Ou non me conten, non me conten milongas. Contenme que requerda. E entonces elixiremos ou teremos a posibilidade de elixir realmente que é o que queremos para a nosa cidade, para a nosa comunidade ou para o Estado español. Bueno, e supoño que falaremos deso do proxecto de cidade, non? Porque estamos falando do debate dos nomes, pero outro tamén ten que chegar, por suposto, non? Temos que falar de Andalucía, non sei se queres dicir algo en relación á situación en Compostela, senón Susana Díaz, por dedicarlle que sea 3 minutos da tertulia. Pois falamos da lideresa, da protagonista tamén da xornada, do seu triunfo electoral, non sei se lle poñedes moitos matices ou non, de como vedes a cousa a partir de agora, pero, empezando pola investidura, non? Veremos que pasa, pero bueno, fácil tampouco se presenta, Xan? No, de todas formas, o que hai que recoñecer a Susana Díaz varias cousas, non? Primeiro, deu un paso porque era unha presidenta que non salira das urnas e agora se pode decir que saliu das urnas e ademais en un momento difícil para o PSOE pode decir que sacou o mesmo número de parlamentarios, non? E logo, claro, que o principal competidor, incluso ainda que non sin utilizar o término de o que máis se separa políticamente del, senón o único que antes deso pois tiña, se lle ofrecía posibilidades, que era o PP, que tiña maioría. Exactamente, que tiña máis votos e máis parlamentarios, pois resulta que queda por debaixo, non? Entonces, eu creo que logra un bo resultado. Ahora, dentro dese bo resultado, pois non cabe duda de que vai a ter dificultades para gobernar, non se pode reeditar por razóns obvias o pacto que tiña antes con Izquierda Unida e terá que ver como pode gobernar, non? Si unha minoría con certas
non sei se decir concesións ou Pero, acordos. mira, hai unha cuestión, é que cando falamos de gobernar e falamos de legislar. É dicir, igual nos temos que facer a ese tipo de gobernos, digo, por como están as cousas. A cuestión é en no momento no que saibamos quen va a presidir o Parlamento e que Susana Díaz realmente obteña como se chama, o goberno, o Parlamento legisla e o Parlamento vixía o funcionamento do goberno, pero tal como está hoxe e como temos as leis e como temos a organización política neste país, é moi fácil gobernar en minoría. É dicir, non necesariamente necesitas ter maioría absolutas, sino que é fácil facer pactos puntuais. O sea, a única dificultade que hai para tal é crear goberno porque el Parlamento te dé la posibilidad de gobernar. Una vez que el Parlamento te da posibilidades de gobernar, puedes gobernar perfectamente siendo la mayoría, pero sin ser mayoría absoluta. O sea, que a partir de aí non é difícil. E nos concellos moito máis. O sea, os concellos son aínda máis presidencialistas porque os plenos dos concellos hoxe están valeiros totalmente de contenidos. Unha vez que aprobas os presupostos, una vez que están feitos os orzamentos e están aprobados para todo o ano, podes gobernar absolutamente sin ningún problema e sin necesitar para nada o resto dos partidos. A ver, Luis. Entón, bueno, eu creo que as dificultades non son tanto como as manifestamos. Luis. Sí, pero eu creo que vai ter máis difícil gobernar agora que hasta agora. Eu estou convencido de que lle vai a ser máis complicado poder sacar adiante as súas leis e as institucións que hai que crear, a compañía de televisión, por exemplo, a presidencia do Parlamento, todas estas cuestións, vai ser máis difícil que ata agora. Ou vai ser máis pluralista, ou vai ser... Pode ser todo, pero máis difícil eu creo que lle vai a resultar... A política é negociación, Luis. Sí, pero é negociación, pero todos queren sacar maioría absoluta. E ela tamén. No, tamén, claro, por suposto. E ela quería sacar unha maioría amplia para gobernar con máis facilidade. Ese era o obxectivo que tiña. Por eso, como coas eleccións... non lla deu, terá que gobernar con ela. Claro, pero eso é claro, pero vai a ter bastantes máis dificultades para gobernar agora que tiña antes, eso eu creo que é indudable. Pero, mira, e despois eso pode pasar en Galicia o en humano. Que sí, que pode pasar, claro, pero non será a mesma situación ou parecida. Ela gañou as eleccións e eso é un éxito, gañar unhas eleccións. Ahora ben, ninguén creía que iba a gañar outra persoa as eleccións. Eu, polo menos, non o creía. Alguén consideraba que outro podía gañar esas eleccións? Os de Podemos creía que iban a ganar. No, bueno, creían que iban a sacar 20, ou 22. Pero gañar, eu creo... Eso foi o día do tal. Eles estaban seguros de ser a segunda forza, senón a primeira. Nese sentido, ela fracasou, porque conseguiu... Eu creo que sí, nese sentido. Que cumpriu todos os obxectivos perfectamente. Cumpriu obxectivos de gañar as eleccións, pero de ter máis facilidades para gobernar, xa o veremos, non? Ao longo dos tempos, pero eu creo que sí. Simplemente con que se poñan de acordo con, como se chama? Se é máis fácil gobernar con menos, eu non o entendo. A ver, se agora o interesante é non ter maiorías absolutas, entonces... Eu non digo eso. Non sei quanto tempo leva vendendo o PP de facer máis con menos. O sea que a mellor aquí resulta que sí, que se pode facer máis con menos. E despois, claro, ela non sei, a ver, agora terá que verase como responden os demais. Pois o mellor ten que negociar, o mellor ten que pactar con Podemos, que parece ser que é o máis fácil. Luis, eu, se o olfato con el que sempre me movín en política a la hora de observarla e comentarla e verla, se o olfato non me falla, hai un pacto con Ciudadanos. Eu non creo. Para min é o último que vai haber co PP, non, porque xa... Non digo que vai haber un pacto con Ciudadanos, que hai xa un pacto con Ciudadanos previo a las eleccións. Non sei. Xan, que pechas ti, que despedimos. Algo de entendemento me dá a impresión de que hai con Ciudadanos. O que non sei... Non teño ningún elemento... O que non sei se será para formar goberno, que seguramente que non, pero igual para facilitar a gobernabilidade, de alguna forma, eu creo que se deixou caer así moi entre líneas, pero... E hasta despois das xerais, non vai haber pactos reais, por decirlo de alguna maneira. E te vou decir máis. Ciudadanos nace coa vontade
por lo menos polo que veo observando, coa vontade de facilitar gobernabilidades e ocupar un espacio político. E se mañán é o Partido Popular en algún sitio onde necesita esa gobernabilidade e Ciudadanos a ten na man, van a actuar exactamente igual. É moi curioso. A ver, Luis, que pechas, que despedimos? No, solo, sí, eu creo que Ciudadanos, si pacta, é o seu final. O sea, ahora que está empezando, o que ten é que pactar baixo corda ou como queiras. É peor aínda, é peor. E normalmente en España máis pasou, acaba de pasar con Izquierda Unida. E a Unión se hundió por haber pactado con ellos. Por Podemos. Por eso e por Podemos. Además foi a lectura que fixeron en Andalucía algúns de Izquierda Unida, os novos dirixentes. Bueno, vese que... Pero, remato, o PP sacou os peores resultados dos últimos 25 anos, creo. Pero Susana Díaz sacou os peores resultados do PSOE de toda a súa historia, en Andalucía, os peores. Eso, o 35% dos votos, chegou a ter os 60 e tantos. Home, e que agora vai a ter máis fácil gobernar que antes? Pois non me lo creo. Non me lo creo. Bueno, veremos que pasa, que queda nun punto interesante a tertulia, pero mañán retomamos esta cuestión, xa non con vos, que vos dou libranza, con outra xente que estarán con nos PP Arias, Ana Peón e José Manuel Laje, que estivo, por certo, en Andalucía celebrando a vitoria de Susana Díaz, da que é moi amigo. Bueno, será eso mañá, a hora de sempre. Hoxe, nada, pois compre darvos, como sempre, as grazas a Perozo, a Xan, un placer, a Luís, un placer tamén, e aparte a súa obriga estar aquí cando reclamemos no Faladoiro. E a todos, grazas por seguirnos. Mañá máis, a hora de sempre, ata entón, que descansen e sexan felices. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo.